Son profesora de matemáticas e todos os días atópome co seguinte problema: a coma decimal. Como saberedes, en España usamos a coma decimal para separar a parte inteira dun número da súa parte decimal, e no resto do mundo non. Entón, aí va a miña pregunta. Vos parece que isto ten algunha lógica, que debería seguir así, porque se cadra algún motivo polo que debamos seguir usando a coma decimal do que eu non me decato? Esta pregunta non é realmente unha pregunta matemática, máis ben ten que ver coa linguaxe que utilizamos para comunicarnos en matemáticas. Os símbolos que utilizamos en matemáticas para expresarnos son o que chamamos notación matemática. Entón, por exemplo, nesta suma que temos aquí, o signo de sumar, esta cruz que poñemos, ou nesta resta, o signo de restar, esta liña que poñemos, ou nos dous casos, estas liñas paralelas que nos indican a igualdade entre os membros, forman parte da notación matemática. Deste xeito, o punto e a coma decimal son tamén notación matemática. E a notación matemática debe ser moi precisa, en ningún caso pode ser confusa. Para entender por que utilizamos o punto e a coma como separadores decimais, vamos ver un pouco de historia. O sistema decimal que usamos hoxe en día consolidouse en Europa na época do Renacemento, influído polos sistemas numéricos hindú e árabe, pero estes non separaban a coma decimal como facemos nós. A partir de finais do século XV comezaron a usarse distintos xeitos de indicar a parte decimal, pero foron o punto e a coma as que se volveron máis habituais. Con respecto ao punto como separador decimal, houbo varias persoas de influencia que empezaron a utilizalo, pero foi a partir do traballo de quen dá nome aos logaritmos neperianos, o escocés John Napier, que en 1616 publicou a súa obra Radiologiae e popularizou o uso do punto decimal, especialmente no mundo anglosaxón. Por outro lado, o uso da coma como separador decimal foise normalizando en Europa continental, especialmente a partir da obra do matemático alemán Christopher Clavius sobre fraccións decimais, publicada en 1593. Isto tamén foi reforzado polo feito de que o coñecido Gottfried Leibniz usaba o punto para a multiplicación, así que a coma era menos confusa como separador decimal. Esta é a notación que herdamos nós dende aquela época. Neste mapa de Nuclear Vacuum podemos ver en cor verde os países onde hoxe en día se utiliza maioritariamente a coma, e en azul aqueles nos que se utiliza o punto. Así, vemos como na meirande parte de Europa a notación habitual é a coma, mentres que en países de maior influencia anglosaxona é máis común o punto. Este uso tan estendido dos dous signos recólleo a Organización Internacional de Normalización nesta norma, que é a máis recente, onde acepta tanto o uso da coma como do punto. Ante a cuestión de se compre cambiar o uso da coma polo punto na educación no noso país, pode ter algunha vantaxe, pero tamén ten inconvenientes. A vantaxe principal sería que o punto utilízase en informática. Non temos máis que ver as calculadoras e algún software que utiliza o punto por defecto. En cambio, tamén ten inconvenientes. Sabemos que a coma está moi arraigada na nosa cultura. Se cambiamos a coma polo punto, produciríamos unha fenda interxeracional, porque a maioría da sociedade estaría utilizando a coma, mentres que o alumnado máis novo estaría utilizando o punto. Ademais, entre os inconvenientes, teríamos que a coma está estendida por toda a Europa continental e moitos dos países de Latinoamérica. Estes países teñen moita relación con nós. Se nós cambiamos a coma polo punto, pero os demais países non, estaríamos dificultando as nosas relacións con eles. A nivel práctico na escritura da aula, a coma ten un inconveniente, e é que se eu escribo un vector con dúas componentes, como este, eu non sei se unha componente é 1,2 ou a outra componente 2,3. Pero tamén, cando escribimos o punto, podemos confundir a multiplicación co punto decimal. Entón, por exemplo, se eu escribo así, non sei se estou falando de 2,4 ou de 2 por 4. Evitando estes inconvenientes, tamén hai anos se adoitaba a utilizar o apóstrofo. Entón, escribíamos 2,4 con este símbolo. Pero este símbolo non se recomenda hoxe en día e está caendo en desuso. Ante esta situación, unha posible solución intermedia sería introducir o punto decimal, pero sin que substitúa a coma. Desta maneira, o noso alumnado gañaría en flexibilidade. Sería capaz de entender o uso do punto en contextos como o informático,
pero seguiría tendo como principal signo decimal a coma, e non se produciría a fenda xeracional da que falábamos antes. Ademais, así, o noso alumnado podería acceder a moitos máis recursos, porque tería todos aqueles nos que se utiliza o punto e tamén todos aqueles nos que se utiliza a coma. En conclusión, un cambio da coma polo punto no noso contexto xeraría confusión e requeriría dunha grande inversión. En cambio, unha solución máis equilibrada sería introducir o punto como unha alternativa, mantendo como estándar o uso da coma decimal como viñemos facendo ata agora.